Un itinerario enlaza o Camiño Norte de Santiago coas 3 fontes de augas medicinais do concello de Guitiriz e a Ruta da Auga. Un percorrido dunha vintena de kilómetros entre arboredo e vexetación autóctona co son do caudal do río Parga e os seus afluentes de acompañamento. A Ruta da Auga divídese en 3 tramos marcados polos puntos clave do percorrido. O Camiño a Compostela, o seu paso por San Alberte en San Breixo, co conxunto histórico etnográfico que conforman a súa capela gótica, o cruceiro e a lendaria Fonte da Fala. O Camiño Norte pasa por enriba da ponte medieval que cruza o río Parga, construída no século XIV. Un percorrido suave, sen apenas desniveis, lévanos ata unha carballeira na que atopamos a Fonte de Valdovín, en Parga. Dende aquí, este sendeiro verde continúa por Pontellas e varios muiños cara ao balneario de Guitiriz. No complexo termal de Lagostelle atopamos a Fonte de San Xoán, da que manan augas sandábeis. Entre piñeiros e carballos consérvase a coñecida como Fonte de Santo Domingo, no edificio do antigo balneario de Pardiñas. A da Auga é unha das variadas rutas que permiten gozar da práctica do sendeirismo na Terra Chá.